¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos una semana más a Vigo a Debate, en Localia Vigo. Este viernes, 25 de noviembre, se celebra el Día Internacional de la Lucha contra la Violencia de Género y, como cada año, pues hemos querido acercarnos también en esta mesa, aquí en Localia Vigo, a una realidad de la que no queremos olvidarnos, de la que la verdad es que nos gustaría poder hablar todos los días y siempre con datos y aportando datos y cifras positivos, pero la verdad es que la realidad no puede ser así. La violencia de género, las víctimas mortales de la violencia de género, las víctimas que siguen vivas y que siguen día a día padeciendo y sufriendo esta lacra social que es la violencia de género, pues es una realidad social de la que no podemos escaparnos y por eso vamos en esta mesa de debate a tratar de conocer, de acercarnos un poquito más a esta situación, a esta realidad y también conocer qué instrumentos, qué herramientas nos aporta la sociedad, sobre todo las instituciones, para tratar de combatirlas y tender una mano a todas las personas que estén viviendo una situación de violencia doméstica, de violencia de género, de violencia machista, de violencia sobre la mujer. Para hablar sobre esto, nos acompaña en esta mesa de debate Charo Otero, que es la presidenta de la Red de Mujeres Veciñáis contra los Malos Tratos. ¿Qué tal, Charo? ¿Cómo estás? Buenas tardes. Charo, que por cierto, aquí todos los años tenemos con nosotros a Rosa Fontaíña, está indispuesta, se ha puesto enferma, sí. También es humana Rosa Fontaíña, aunque, no, sí. Aunque parezca que no, por esa lucha incansable que tiene, porque aquí no hay domingos ni festivos, aquí es todos los días, a todas horas. A la semana, 24 horas al día, luchando y tratando de ayudar y de hacer ver también muchas veces a muchas víctimas cuál es su realidad, porque yo creo que muchas veces también ocurre que la propia víctima no se da cuenta de la dimensión del problema al que se está enfrentando, ¿no? Efectivamente, eu sinto moito que non este Rosa aquí, é habitual nos debates, ela sabe manexar moi ben isto, eu non tanto. Leva unha experiencia moi grande, Rosa foi a que implantou a Rede de Mulleres contra os Malos Tratos, a única que funciona en toda Galicia, e de decilo. Está funcionando gracias ao apoio das entidades sociais, efectivamente. É unha organización a que pode asistir todo o mundo. Atendemos as víctimas de violencia de xénero. Non temos horario. Quere decir que calquera muller que se senta víctima de violencia ou calquer familiar ou calquera persona que lle queira axudar a esa persoa pode vir ás oficinas que temos na Rúa Oliva. Si non se atende nese momento, porque é imposible, porque sempre estamos sobresaturados, o día seguinte, como moito, e temos Rosa, que é a coordinadora, unha vez escoitado o que di a muller, pois a canaliza, digamos, e informa de todos os procesos que poida necesitar. Bueno, pois desde aquí queremos enviar un bico moi forte a Rosa Fontaíña, que sempre está presta para tamén vir a esta mesa a compartir esa desgraciada realidade a que, como dicimos, pois moitísimas mulleres en España, pero tamén aquí en Vigo e en Galiza, pois teñen que facer fronte. Nos acompaña tamén para conhecer un pouco o plano máis institucional desta realidade, a Concelleira de Igualdade do Concello de Vigo, Uxía Blanco. Que tal, como está? Boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, dende a Administración se trata de poñer tamén a disposición, a dispor de estas persoas, as maiores herramientas que se poidan, ¿no?, para facer fronte a esta realidade. Pois sí, a realidade é moi dura. Todos os medios que temos parecennos pouco, pero é o Concello que máis ferramentas está poñendo neste caso. Por exemplo, eu teño que dicir que hai un centro, non, de acollida de as mulleres que teñen problemas, a que o Concello está adicando. O Concello de Vigo para a Igualdade está adicando, por dicilo, 1,2 millóns de euros. Que unha grande parte... 1,200,000 euros. Sí, sí. A mellor parte vai para o tema de violencia de xénero directamente. Nós temos un centro de emerxencia, que é un chalé, a donde podemos acoller, e de feito estamos acollendo a mulleres non só de Vigo, é un centro solidario, porque como no resto de Galicia non hai, porque pecharon, pois veñen aquí, e nós acollemos cos brazos abertos. Entón, eu diríalle ás mulleres que necesitan unha fuxida rápida dos seus fogares porque corren perigo, que o que teñen que facer é coller os nenos da man nun momento que las vexan propicio, que non este a él, e inmediatamente collelos da man e virse sin nada, sen facer maleta, sen que sospeiten que ven, porque ali imos atender
con todo o luxo de bueno, pues vai poder vivir ali cos seus nenos, vai haber, hai ali unha abogada, hai unha psicóloga, hai atención pros nenos, sobre todo hai moita atención para que non se poida poñer en contacto coa víctima. Exacto, en os casos, ¿no? En os casos moi perigosos que incluso a poidera localizar, temos un convenio con outros centros de emerxencia en España que trasladaríamos a esa persona inmediatamente se así se considera necesario, ela está de acordo, por suposto que sí. Enseguida vamos a profundizar máis na acción que se fai dende o Concello, tamén dende outras administracións. E despois, perdona, que che quero dicir que non só é ese centro de emerxencia, senón que logo temos tres pisos que teñen unha cabida para 15 ou 19 persoas que unha vez que deixan ese centro, pois poden estar aí un tempo, non, polo menos un ano, para que poidan reincorporarse a vida. Mientras tanto, claro, se van e molas axudando a conseguir pues, sair adiante. ¿No? Nos acompaña tamén Aurita González, que é a presidenta de Mulleres Dorna. Que tal, Aurita, como estás? Boa tarde. Bueno, toda unha vida prácticamente dedicada tamén a sí, atender a estas mulleres, porque ainda que nos últimos anos se falan moito máis, eu penso que unha realidade máis visible da violencia de xénero. Estamos en unha realidade que le vamos arrastrando moitísimos sí, anos, ¿no? Sí, moitos anos. Estamos en Colla desde o ano 1978. Estamos educando en igualdad desde o principio xa. Era un barrio moi que veu un barrio que se fixo de aluvión, que veu moita xente en aquel momento os maridos e as persoas só se dedicaban a traballar e as mulleres quedaban aí a aventura. Entonces tratamos de educar en igualdade a todas as mulleres do barrio que quixeron, en igualdade e incluso en alfabetización. Había educando para que incluso se fixo graduado escolar para que da parroquia para que pudera traballar. Moi importante para conseguir esa saída tamén, que as mulleres tamén ten unha independencia económica, un claro, conhecimento, unha bagaxe cultural. Todas as que quixeron, homes e mulleres tamén, pero todos os que quixeron sacaron o graduado e poderon xa defenderse de outra maneira. Incluso en aquel momento xa empezaron a buscar traballo. Porque era un problema ahora, en aquel momento, esa pregunta de que fago agora, non? En aquel momento, pero agora hai mulleres aínda en alfabetización, que está unha monxa con elas, pero as mulleres aínda agora necesitan outro tipo de cousas, non é como antes. Necesitan saber onde están os recursos, cales son, que é o que poden facer. Hai que escoitalas. Moitas veces faz este traballo tamén para a rúa. Necesitas escoitalas. Intentas convencelas. A violencia está aí. E violencia moitísima nos colexos, na xente xoven e xente de institutos e tal. Nos que vivimos nun barrio onde hai varios institutos, ves que xa son violentos na calle, que a veces tens que intervir porque se meten con elas, decirle as nenas que non consintan, e colaboramos con algún instituto dos dalí, en colexios tamén, para decir, bueno, que a violencia está aí, e que non se deixen, e que violencia todo. Un insulto, un idiota, un esparva, todo isto é violencia. E eu que a veces creo que non se sabe, e nós estamos aí con cursos de autoestima, de memoria, de todo, porque a nosa sociedade, a nosa asociación, en este momento, é unha asociación de xente bastante maior. Xa todo ese proceso de violencia e tal, o está vivindo agora cos seus netos e cas súas fillas. Porque a violencia de xénero é un animal que se cuela nas casas silenciosamente, moitas veces hasta que tes o problema xa enorme, con difícil solución, moitas veces non te das conta e que sabes recoñecelo ao primeiro vistazo. Pero acabas de sacar algo que me parece que é clave, é o tema da violencia de xénero ante os rapaces. Falábamos de educación, é importantísimo, dende logo, para atallar este problema, non será unha solución a curto prazo, senón máis ben a longo prazo, a través da educación, de achegar esa información aos máis novos para que poidan distinguir o que é violencia e do que non é violencia. O control que se fai ese día por parte duns rapaces e de outros a través, por exemplo, do móvil, das redes sociais,
algo que penso que hai que ter en conta, non? É moi importante porque precisamente non o das redes sociales non teñen controlado, sin embargo si como manexan, de que maneira, e a veces falando con rapazas e así, pois contanche, e eu tamén lles digo que se que levando un pantalón corto, que o mellor o rapaz que lles gusta, o rapaz que está na clase, que as mira desa maneira, que lle dice non me gusta que poñas ese pantalón, pois eso para min xa é violencia, meterse con elas. O control. Xa é un control. E efectivamente, dicen que sí, que a cabeza e o control que teñen, que estás haciendo, que vas a hacer, que te vas a poner, que vas a dónde vas, dónde vienes, que non me contestas. Que hiciste? Continuamente. Teñen os dedos gastados. Poden comprobar que chavales que teñen os dedos gastados. E a veces elas se quedan como moi pensativas porque non se dan conta de que iso é violencia. Xa te está controlando, xa te está dicindo o que tens que facer, o que tens que poñer. Entón, iso é un tema de educación. E nos insistimos... Nos para iso temos un programa que estamos chegando a 52 centros, que é este de Conectamos Ben, que é xustamente para que os rapaces aprendan a detectar na rede que cousas pasan. Temos unha psicóloga especializada nisto e xuntamos no Concello de Vigo, no auditorio, moitos centros durante 3 días seguidos e logo vai a psicóloga a outros centros distintos porque é fundamental. E o que ti decías, o control e que elas saiban detectar donde empeza xa o maltrato ou a posibilidade, non? Porque non o ven, é posible que che digan, ai, fíxate, conocí onte, xa me mandou 92 mensaxes, me dixo a min unha. Claro, que é isto? Entón, bueno, pois nos atentos a eso si que estamos... O que hai que facerles entender é que eso non é porque as queren máis, porque a veces hai esa confusión de que o que se cela é porque quere. Non, unha persona que te quere non se cela, nin te maltrata, nin te insulta. E a veces nas mesmas casas, como están acostumbradas, a maioría somos daquela época, en donde, a mí non me pasou, pero é oíndo algúns homens dicir que eres idiota, ou non sabes o que dices, ou todas estas cosas, parece como normal. Parece como que normal. E entón hai que estar continuamente traballando en ese aspecto para que se den conta que eso xa non é normal. Eu quixera facer así un inciso tamén, porque o nome da rede, a Rede de Mulleres contra os Malos Tratos, a nos gusta nos decir que así gustanos traballar en rede. Traballar en rede co Concello de Vigo, cos servicios jurídicos, cos servicios sociais, traballar en rede coa policía, cos forzas de seguridade, traballar en rede tamén cos colexios. De feito, nos atendemos, é verdade, as víctimas de violencia de xénero. Dispoñemos de unha psicóloga a que podemos botar man cada vez que precisamos que unha muller precisa unha atención urgente. Esta psicóloga tamén fai terapia de grupo, é importantísimo. A terapia de grupo, miranse ali as mulleres que non están soas, que todas teñen os mesmos problemas e que xuntas se poden axudar. Facemos tamén cursos de resolución de conflictos, de búsqueda de emprego, importantísimo, dixeche ti antes, Aurita, é importantísimo que as mulleres poidan atopar unha salida, non solamente a seu problema de violencia, sino que saiba que despois pode ter as ferramentas para optar algún traballo. Tamén dende a rede vamos ás escuelas, facemos talleres cos rapaces, sobre todo os institutos. Que dale a resposta dos rapaces? Bueno, depende moito dos mestres. É fundamental. A actitude dos mestres, o que lle vayan dicindo, é importante que os vayan mentalizando en igualdade, que teñen as mesmas oportunidades, que deben comportarse da mesma maneira, do mesmo xeito, que os rapaces deben saber o mesmo que as rapazas, que a veces non se enteran que o día Eurifa, son moi novos e non se enteran que están maltratando ou que están sendo maltratadas. É importante, non sei si que vai unha traballadora social que é unha rapaza nova, contacta ben con eles, a veces vai Rosa Fontaíña tamén, temos personal, cando o Concello nos fan o plan de emprego, é importantísimo ter personal, traballadora social, abogada, administrativa.
Eso é fundamental. Ahora, neste momento, acabou o plan de emprego, o Concello de Vigo, é verdad que todos os anos o firma con nós, e nos estamos deseando firmarse a mañán, porque estamos en cuadro, hai moitísimo traballo. Mira, nos, neste ano levamos contabilizadas 800 asistencias, é moito, porque non só se trata de recibila, moitas veces. 800 asistencias ainda non rematou o ano. Falta nada, que tremendo. Entón, bueno, como dixen antes, Rosa, que a coordinadora é a que reciba a muller e a distribuye, entón damos moitísimo traballo a psicóloga, moitísimo traballo ás educadoras, moitísimo traballo á traballadora social que lles axuda a arranxar os problemas. Bueno, debo decir que os mandamos ao CIN moitas veces, pero o CIN ten tamén os seus tempos. Claro, e ten tamén as súas persoas especialistas, é dicir, que o feito de que elas teñan unha psicóloga que fai un traballo de conxunto, non? De ausencia de valoración, claro, e no CIN temos, no Centro de Información a Muller Nos, pois a nosa psicóloga fai un traballo máis especializado con cada muller e tamén cos fillos das víctimas. Porque se non tes un traballo cos fillos das víctimas, o mellor o día de mañán poden ser víctimas, eles ou elas, ou victimarios, quero dicir, ou sí. Entón, quería dicir, víctimas ou agresores, que ten víctimas ou agresores. Perdón, Uxía, que despois igual se me olvida. Veña, conta, conta. Que se me van a enfadar, o Colexio de Psicólogos de Galicia, fantástico. Sempre a nosa disposición, atenden a todas as mulleres, incluso os fillos. Quero reseñalo, non vai a ser que se me enfaden, por Dios, que é unha base importantísima para a rede. Perdón, sí, eu quería dicir, eu estive dando clase 20 anos nun instituto, e quero dicir que é necesarísima unha materia que chámese como se chame, pero que lle enseñe aos rapaces a resolver os conflictos. Unha asignatura que vaya máis alá da memorización, unha asignatura que lle enseñe emocionalmente como tratar os temas, como relacionarse co próximo. Porque se non fan eso, a violencia de xénero está servida. Estamos vendo que hai un rebrote moi grande nos nenos pequenos. Por que? Eu creo que se foron quitando asignaturas básicas, como por exemplo a filosofía, como por exemplo clásicas, que parece que non, pero esas que dá outra forma de razoar, esas, sí. Claro, esas asignaturas sí, que te axudaban a ser persoa, incluso moitas veces, mira, puñeron a religión agora como obligatoria, pero había unha optativa, bueno, a ética, non sei se sigue estando de optativa, pero moitos profes que eran vos profes, a asignatura de ética utilizaban un pouco para darlle valores, pero é que realmente necesitase moito máis eso que aprender de memoria, que foron os reis godos, e digo eu que era profesora de historia, quero dicir, e despois desde a educación, ese é a base de todo. Entón nos, o mesmo que as das redes, e máis aínda, porque temos máis medios, entramos nos colexios, tamén levamos moitísima información e moitísima formación, estamos en 52 centros de ensino de Vigo, e a verdade é que a resposta que imos tendo é fantástica, porque claro, tes ti razón que hai que contar cos profesores. Se un profesor ou profesora está de acordo con eso, pois é maravilloso, porque digamos que o alumnado está ali, facemos un lugar de clase. A pregunta é, hai profesores que non? Hai profesores que pensan, por exemplo, que a súa asignatura é o mellor, é o máximo do mundo. Entón, calquera cousa que lle quite un pouco do seu tempo, quítallo. Sabes? En vez de pensar, este alumno vaise formar dunha forma moito máis complexa, moito máis interesante como persoa humana, se recibe tamén isto, hai de todo. Pero bueno, afortunadamente hai moitos profesores e profesoras que sí que queren, e o que imos era man deses. Eu, sin embargo, penso que efectivamente hai profesores e profesoras moi implicados, moi implicados en este tema, moi implicados e moi preocupados tamén por este tema, porque a violencia está aí. As casas, eu creo que agora ou van máis deprisa ou traballan os dous, o pai e a mai, os rapaces teñen máis tempo libre, non sei que é o que está pasando para que, e efectivamente hai profesores, os de, por menos os dali de Colla, e tampouco me quero meter con ningún máis, pois están funcionando a ese nivel de maravilla. Despois, en canto as mulleres, cando chegan a unha situación que tamén nos encontramos,
que teñen problemas, que se teñen que separar, que dicen, a dónde vou? E eu agora que fago? Que teño que facer? Porque isto é un tema que ten que pasar, como ti ben dís, por a psicóloga, por a abogada, e todo isto é un proceso que che dá tempo a pensar, a reflexionar e a decir que non. A repensar esa decisión. Non me compensa. Que fago? A onde vou cos fillos? Vou a casa de miña nai outra vez. Por iso é importante. Non teño que facer. E eu creo, falta de, bueno, hai que formar e informar sobre este tema, que ten que ser xa. Rápido, sí, que, a actuación debe ser rápida, que, canto máis rápida, mellor. Eu creo, e eu decía Uxía, que os, incluso o Concello, os traballos, eu conocín rapazas con temas de violencia moi fuertes aquí en Vigo e se sacaron o carné de autobús, puderon traballar e vamos, que saliron pa diante elas soliñas. E que puderon, bueno, que axuda de... Bueno, claro, no, unha vez que están ali no centro de emerxencia, pues claro, tamén podo contar cousas bonitas, non? Dunha persoa que estaba prácticamente desahuciadísima, que, bueno, era de Ferrol, neste caso, e que lle gustaba a cociña. Entón, bueno, pues fixe un curso, logo tomase avanzamos, e bueno, total, que ao final, coa axuda de todas, pero dela sobre todo, pois obtuvo un traballo estupendo e cando chegou a casa un día os seus dous fillos adolescentes dixolle, somos ricos. E claro, unha muller collela desde aí estaba afundida, porque estas mulleres normalmente teñen a autoestima polo chan, pensan que non valen para nada. Entón hai, é como un revivir, sabes, como esa planta que xa está sequiña e métela en auga toda a noite e resulta que pola mañá xa saliu. Entonces hai cousas que che compensan moitísimo, outras cousas custan máis, pero aí estamos, aí temos que estar. Eu que lle quería decir perdón a todas as mulleres que ao mellor están neste momento sentindo a necesidade de apoio, a súa familia, aos veciños, as veciñas, que ninguén é inocente se o sabe, non o di, a toda esa xente que por favor que veñan, que non pensen que están obrigadas a denunciar por vir donde a nos, que nos imos axudar igual desde o primeiro momento, imos asesorar, imos axudar, pois se queren denunciar, denuncien. E se non queren denunciar, pois non denuncian. Ten que ser algo, porque, a ver, porque hai moitos problemas e temos que ir a un gran pacto de Estado antiviolencia de xénero, porque aquí ten que se implicar todo o mundo, desde as leis, desde os xulgados, desde a educación, desde a policía, formar a xente sanitaria incluso, etc. Sí, temos que palabras, estar todos e todas. Pacto de Estado, claro, e violencia de xénero se escoitan xuntas sempre en dúas circunstancias, na semana do 25 de novembro e nas eleccións xerais. Sí, ben, a min consta que se está traballando ese tema. Se vai sair adiante ou non, esperemos que sí. Que se está traballando seriamente, constame desde persoas que están de deputadas que pertenecen ao PSOE. Eu sei que están traballando niso. Eu espero que saia. Esperemos que esta saia adiante porque sí que é moi importante. E xádeme que aporte algúns datos. Son datos do Ministerio, do Goberno Central. Sei que me ides decir que non reflexan a realidade porque hai outra contabilidade B tamén neste caso de persoas que non son consideradas oficialmente víctimas de violencia de xénero cando en realidade... obvio que sí que o son, pero sí que eu penso que a comparativa entre o ano 2016 e o ano 2015, aínda que os datos non sexan precisos como decides, pois sí que nos pode axudar para facernos unha idea da progresión, do avance que está tendo esta situación, porque no que levamos de ano 2016 temos, xa digo, oficiais contabilizadas 39 víctimas mortais. O ano pasado, no mesmo período, había 50. É dicir, sí que se percibe polo menos unha reducción. Sabemos que estas tendencias, bueno, pois hai que collelas con pinzas, porque hoxe o dato é mellor, pero ano que ven pode ser outra vez desastroso. Dende logo, bueno, pois sí que hai que ter, pero non sei que lectura podes facer sobre esta progresión, se vos tamén entendedes que se está producindo unha mellora, polo menos nos casos de víctimas mortais. Isto supón que non descendan o número de víctimas de violencia de xénero, tal vez, pero sí número de víctimas que consiguen evitar a morte, grazas seguramente a denunciar, a poñer en coñecemento das autoridades, etc. Non sei, non teño os datos nosos, do ano pasado. Aí, oficialmente, hai 39 víctimas de violencia. A nos,
como Rede nos costa 75. Estas son reales, porque nos facemos un seguimento das mulleres que a mellor non morren ou se morren mañán, que non se contabilizan xa oficialmente, pero é unha víctima. Es que hay una serie de circunstancias, Charo, permíteme que, vamos a recordar las circunstancias de mulleres que son, vamos, flagrante o caso de que é víctima de violencia de género e non se atopan aquí. Por exemplo, dicías, mulleres que morren o día seguinte de ingresar no hospital. Os tres días. Xa non se contabilizan como víctimas de violencia de género. Solo se contabilizan as mulleres que son que as matan as parellas ou esparellas. Pero se un cuñado mata a nai, a filla, a tía, a sobrinha e tal, iso non se contabiliza. Non, Xisa, si as contabilizamos como víctimas. Por iso a diferencia tan grande que hai desas cifras. O ano pasado non a teño, pero deste ano son 75 e oficialmente 39, casi a mitad. Unha diferencia impresionante. Isto leva engaño. No ano pasado, oficialmente, eran 60. 60 ao final de ano. Sí, ao final de ano. Aquí ainda nos falta Nadal, eh? Sí, esperemos que sea un Nadal distinto. Pois mira, entre o 18 de novembro de 2015, perdón, e o 18 e o 31 de dezembro, perdón, nesa etapa de Nadal, 10 víctimas mortais oficiais. Claro. Imagínate, oficiais. 10 víctimas mortais oficiais. Ojalá este ano non sexa así, pero... Sí que o Nadal por que ocorren estas cosas nestas datas? Nadal, vacacións tamén. Porque teñen vacacións, están todo o día mellor por ali, están libres, a cabeza bolle. Eu contabilizo de outra maneira. Eu tamén estou un pouco de acordo con Charo, que as que quedan mal da paliza, que despois van pa casa e a Elsa o detuveron ou non o detuveron, ou mellor queda solto. Esas que quedan mal non se contan. Pero xa quedan mal, quedan tocadas. Víctimas mortais. Pero as rapazas que desaparecen e que secuestran e que non aparecen, tampouco se contabilizan. E tampouco se contabiliza, ven o home e mata a muller, e de paso estaba a nai, a filla e tal, e mata as outras todas. Pois só se contabiliza a muller como víctima de violencia de género. E as outras non se contabilizan. Perdón, porque creo que se me quedou a miña falta de experiencia nestes medios. Quedouseme unha cosa que creo que é moi importante. A Rede é unha rede de acompañamiento. Quero dicir que as mulleres non se sintan solas en ningún momento. Nos estamos aí, as recibimos e logo as acompañamos. Nunca están soas, sí, claro, si aparecen pola rede. Nos as acompañamos os xuízos, os abogados, os médicos. Cantas veces acompañamos as mulleres porque non están en condicións de ir elas solas. A recoller os enseres xunto coa policía. Que pequenas cousas do día a día que ao mellor non nos damos conta, non as percibimos, pero que son maniobras extremadamente complexas, complicadas, como é por exemplo iso de que vayan a súa casa a recoller certas cousas, certos enseres. O habitual é que nos chamen do CEMBI. Nos temos unha boa relación co CEMBI, temos unha relación de que elas nos chaman, mira que mañán isto poden ser as 10 da noite, mañán hai un xuízo rápido, as 9 da mañán, temos que poñernos en funcionamento, chamar as mediadoras, a ver quen está disposta a ir mañán pola mañán a acompañar esa muller, ou ir con ela a Guitiriz, pongamos. Nos chaman e temos que acompañar a unha muller a Lugo. Iso parece que é moi fácil decir, ou seas, desde a noite te chamo, mira que mañan tengo un xuicio rápido hace mañan en Lugo. Non é tan fácil. Claro. As facturas de teléfono son astronómicas. Claro. Pero procuramos. Claro, permíteme un segundo, ahorita, enseguida te dou a palabra, porque sei que hai moitas cousas que aportar, moitas vivenzas e experiencias que nos veñen á cabeza. Pero vamos facer un alto, se me permitides, enseguida voltamos para seguir falando sobre isto. Nun momento, aquí en Localía Vivo.